Carlos Casares Mouriño, nado en Ourense o 24 de agosto de 1941 e finado en Nigrán, Pontevedra, o 9 de marzo de 2002. Foi un escritor español en lingua galega, casado cunha muller sueca e pai de dous fillos. Poucas cousas lle quedaron por facer. Viaxeiro e lector incansable. Mantivo unha íntima amizade con Álvaro Cunqueiro, con Ramón Piñeiro, o gran ideólogo galeguista da posguerra, ou con Gonzalo Torrente Ballester, a que frecuentaba a diario durante os veraneos en Galicia. Foi desde xornalista deportivo ata deputado no primeiro Parlamento galego, elixido como independente co PSG-PSOE. Catedrático de Literatura. Estudou Filosofía e Letras na Universidade de Santiago de Compostela. Foi lector en varias universidades europeas. De volta a Galicia, estableceu a súa residencia en Vigo, onde desenvolveu a súa actividade cultural e profesional como escritor, editor e catedrático de instituto. Era presidente do Pen Club de Galicia e dirixía a Editorial Galaxia, fundada polos galeguistas na posguerra como un instrumento de resistencia fronte ao xugo cultural da ditadura. En Casares, producíase unha identificación case total entre a súa personalidade e o seu estilo como escritor. Tanto na súa prosa como na súa vida, tratou de fuxir da pompa do exceso de retórica. O seu esforzo literario foi unha pugna pola procura dun estilo sinxelo, limpo, dunha luminosa transparencia. Seguramente, no fondo, era un escéptico, ou mesmo un pesimista, pero encubríao cunha ironía radiante e amable e cunha actitude vitalista. As súas novelas inscribíanse na tradición do realismo, aínda que moi adoptado á súa época e cun alento cosmopolita. Foi a comarca da Lima, en maior medida que o seu Ourense natal, o territorio que deixou unha pegada máis fonda no Casares neno. É un mundo que Casares recordaría sempre con gran viveza, e que reaparecerá unha e outra vez na súa obra literaria. Ademais de dirixir Galaxia e a revista Grial, dende 1989 ata 2002, preside o Pen Club de Galicia e o Consello de Cultura Galega. Forma parte do padroado da Fundación Caixa Galicia. Dirixe os cursos de verán da Fundación Camilo José Cela. Participa activamente na vida da Real Academia Galega. Imparte conferencias. Escribe prólogos. Visita colexios e institutos. Presenta libros e asiste a innumerables actos oficiais. Deuse a coñecer Convento Ferido, 1967. Unha colección de relatos breves sobre a violencia e o fatalismo. Alcanzou o seu gran éxito os 8 anos despois coa novela Xoguetes para un tempo prohibido, novela polo que recibiu o Premio Galaxia e máis o Premio da Crítica Española. Esta obra, que reflite a infancia e adolescencia dos protagonistas na España franquista de posguerra, pecha a primeira etapa da súa produción e marca a transición á seguinte. Na segunda etapa, Casares abandona o experimentalismo formal e recupera formas tradicionais de contar, ao tempo que elimina as pegadas autobiográficas. Nas primeiras obras desta etapa recrea, tinxidos de humor e ironía, períodos históricos máis recuerdos no tempo, Os escuros soños de Clío, 1979, Premio da Crítica Galega, e a deliciosa noveliña Ilustrísima, 1980. Porén, nas súas últimas novelas, Casares voltou sobre na nosa historia recente, sobre o ambiente das vilas galegas na guerra e na posguerra. Como narrador, ocupa un lugar indiscutible na historia da literatura galega. Ademais da súa condición de novelista, Casares cultivou a literatura para nenos como obras como A Galiña Azul, 1968, ou A Peciña Dramática, As Laranxas máis Laranxas de Todas as Laranxas, 1973, Premio O Facho. Tamén hai que salientar o seu papel como biógrafo de Ramón Otero Pedrallo, Curros Enríquez, Ramón Piñeiro, Vicente Risco, Ansel Fole, e como podemos derradeira biografía doutro literario, e do padre Sarmiento. Do seu labor como ensayista podemos citar a Hemingway de Galicia, 1999, ou Un País de Palabras, 1998. A Xunta de Galicia recoñeceu o seu enorme labor concedéndolle, en 1989, o Premio Creación Cultural. Colaborador habitual durante 14 anos da prensa coa columna Amarse, en La Voz de Galicia. Casares recibiu tamén os premios de xornalismo Fernández Latorre, en 1983 e o Julio Camba en 1995. Algúns destes artigos foron recompilados no volume Na Amarse de Cada Día, 1994. A Fundación de Carlos Casares recolle e homenaxea a través de múltiples certames literarios a figura de autor, organizados ao longo do país nas próximas semanas.
Asociacións culturais e cívicas, escolas e institutos e institucións promoven estes días eventos deste tipo alrededor do autor homenaxeado, este ano no Día das Letras Galegas.